O lume orixinábase ao redor das 11 desta mañá nunha das habitacións superiores desta vivenda situada no lugar de Exito, na parroquia de Abanqueiro. Nese momento, no interior da casa atopábase unha parella de avanzada idade. O varón encontrábase na estancia superior, no balcón, e tivo que ser evacuado polos bombeiros coa axuda dunha autoescada. A muller puido salir polos seus propios medios do interior da vivenda. Ningún dos dous precisou asistencia médica. E ao chegar ali comprobamos que estaba ardendo unha vivenda de 2 plantas e que había unha persoa que estaba atrapada, digamos, e que se refuxiara no balcón da vivenda. O noso traballo consistiu en rescatar a persoa coa axuda da autoescala dos compañeros de Ribeira e tamén, por suposto, de apagar o lume que se había producido na vivenda nunha das habitacións. O que ardeu foi unha habitación. E o noso traballo consistiu en apagar o incendio, ventilar e facer medicións para que se pudera volver a entrar na vivenda. A persoa que se rescatou foi atendida in situ polo ambulancia 061 presente ali na zona e non foi necesario que fora evacuada a ningún centro sanitario. Polo de agora descoñécense as posibles causas do lume, aínda que todo apunta que puidera deberse ao mal funcionamento dunha estufa eléctrica. A habitación quedou calcinada por completo, e o fume tamén afectou o resto da vivenda. Ademais dos bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, no operativo tamén participou o 061, o Servizo Municipal de Emerxencias e a Policía Local e a Garda Civil.